Os habitantes de vilas e cidades comezan a fartarse dos excrementos de cans nas vías públicas, en que en algunhas urbes as autoridades xa sancionan os donos que non o recollen, noutras son os propios veciños que nes teñen que reprender estas actitudes. Os excrementos de cans e outras mascotas son unha constante en moitas rúas das cidades e vilas galegas. Moitos donos non os recollen cando saen cos seus animais, algo que incomoda a todos os veciños. O risco de pisar un e mancharse existe dende o momento no que saímos pola porta e ante esta situación moita xente asegura non soportar estas actitudes incívicas de algunhas persoas. Cada un debería de recoller. Un pouco sucio eso, non estaría mal recollelo. Sí, obviamente está mal, ten as súas obligaciones, pois se queren ter mascotas, pois teñen que recoller. Eu teño un e ando xa con unha bolsa, sí. É como cando tes un fillo, hai que limpalo. Aí mesmo quen se viu na situación de ter que recoller un excremento que non é da súa mascota. Pareceme vergonzoso, porque un que ten uns animales tense que concienciar que uns animales, se non quer que lle fajan os excrementos na casa, hai que recollelos para a calle. Hai uns días, frente á farmacia, collín os excrementos dun perro que non era meu, pero como cando chove, lle teño que dar volta, entonces, igual me botan a miña culpa. É moi desagradable pisar os excrementos. Debería multar. Así, tanto propietarios de mascotas como persoas que non posúen animais piden sancións a quenes non recollen estes refugallos e en lugares como Ferrol xa se multan este tipo de infraccións con importes de ata 500 euros. Non, máis ben eu creo que é cuestión de educación, máis que de sancións. Se non os sancionas, eu creo que pasa de todo, a verdad, pero non sei. Sí, bueno, a ver, se non é unha sanción, a ver, tampouco excesiva, pero sí que está ben unha pequena sanción, polo menos para o que sei, sales do portal ou tal, tampouco é agradable encontrarte eso.